Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos cordiais. Estamos en Ribadumia para toda a audiencia de Canal Rías Baixas, as comarcas da nosa área de cobertura, e empezamos unha nova edición do programa Falemos. Hoxe estaremos co portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Porto do Son para analizar a súa política municipal dende o punto de vista, lóxicamente, do Bloque Nacionalista Galego. O Partido Popular ten maioría absoluta, con 7, pero o Bloque ten 4 e o Partido Socialista ten 2 concelleiros, están 7-6. Na oposición estaremos tamén co patrón maior da cofradía de a Illa de Arousa, que ademais é vicepresidente segundo da Federación Provincial de Pontevedra das Cofradías de Pontevedra, Juan José Rial. Entre outras moitas cousas, é unha das principales cofradías, lóxicamente, de Galicia, a principal da Federación ou da provincia de Pontevedra, con non só con número de embarcacións, sino tamén con destaca, entre outras cousas, nese proxecto que teñen agora para a captura do camarón e tamén na recollida ou na collida de algas. E abrimos este turno de análisis de entrevistas co presidente da Mancomunidade do Salnés, alcalde de Ribadumia, David Castro. Moi boa noite, benvido, como estamos? Hola, boa noite. Bueno, a semana pasada se presentaba un plan estratégico para a Mancomunidade do Salnés desde o punto de vista turístico. Antes de falar do plan, me gustaría que puxera encima da mesa a importancia que ten o turismo para os concellos, para esta área, os concellos da Mancomunidade, e tamén os datos deste ano, que son, todo apunta e todo dá que a 2 meses vai ser un ano de case récords ou de moitos récords, non? Efectivamente, o turismo na comarca do Salnés é un sector económico moi importante, xenera un movimento económico moi importante e, de alguma maneira, pois, é un sector que debemos de protexer, que debemos de coidar, de aí, pois, ese plan estratégico, non? Eu creo que se fixo un moi bo traballo ao longo de todos estes anos en materia de turismo, da promoción de turismo, e eu creo que se están recollendo precisamente eses resultados e a día de hoxe, pois, hai que seguir traballando para buscar novos mercados, poder chegar a novos mercados e que eses turistas que se poidan acercar aquí ao Salnés, porque eso de alguma maneira pois vai a xenerar, como dicía antes, un maior benestar social, un maior benestar tamén económico, por suposto, para todos os veciños da comarca. Por lo tanto, eu creo que hai que seguir traballando nesa mesma liña que se fixeron en anos anteriores para que nos próximos anos, precisamente, as persoas que veñen de atrás poidan disfrutar precisamente dunha comarca que é fermosa, pero que temos que saber tamén vender a outros mercados, e sobre todo internacionais, para, bueno, pues de alguma maneira, pues cumplir eses obxectivos de benestar. A comarca do Salnés, lóxicamente, é a comarca turística máis importante do noroeste de España, porque colle os 2 concellos fundamentales que son Sanxenxo e o Grove, por ese orden. Cales son as nosas fortalezas e cales, digamos, que son as cousas onde temos que ser todavía mellores? Bueno, como ben dicías, a comarca do Salnés, o Salnés é un dos atractivos turísticos máis importantes de Galicia, precisamente polo número de aloxamentos, por exemplo, que temos aquí na comarca, e iso de alguma maneira pois xenera un movimento económico pois moi importante. Hai que dicir que hai dous concellos, é dicir, a comarca do Salnés, formamos 9 concellos, pero hai 2 concellos que resultan que son imprescindibles, digamos, no sector de turismo, como poden ser pois Sanxenxo e como poden ser pois tamén o Grove, e despois ano tras ano pois estamos vendo como os demais concellos da comarca pois estamos crecendo pois en número de turistas, en número de visitantes, e por lo tanto nos estamos a consolidar como un das comarcas máis importantes non solamente de Galicia, tamén senón do norte de España, na que, bueno, pois hai máis turistas, hai máis aloxamentos, e por lo tanto, bueno, pois eu creo que temos que seguir un pouco pois nesa mesma liña, non? Si é certo que o Sanxenxo e o Grove, por suposto que son líderes e indiscutible, pero si é certo que tamén nos axudan a que os concellos, outros concellos e concellos pois máis do interior, pois tamén teñamos ese movimento en canto a este sector do turismo, por lo tanto, ese movimento económico. Hai que dicir, por exemplo, que, como pode ser Meis e Ribadumia, estamos vendo que hai un crecemento moi importante en materia de turistas, son, sobre todo, peregrinos, e, por lo tanto, aí hai que poñer en valor
mellor pois a ruta da Pedra da Auga, a variante espiritual, pois que está tendo un crecemento, eu creo que moi destacado, e polo tanto, pois bueno, temos que de alguma maneira pois tratar de coitar precisamente pois a estes concellos que, bueno, pois efectivamente formamos parte da mancomunidade, pero gracias a ese turismo, gracias a eses dous concellos, pois evidentemente o que a comarca está fortalecida no sector do turismo. Plan Estratégico de Turismo 24, ano actual a 28, 4 aniños. Da man de quen? Da Diputación, da Xunta? Bueno, para nós, eu creo que a Mancomunidade do Salnés ahora mesmo está a facer un traballo de promoción moi importante. O Plan Estratégico do Turismo é a guía que debemos de seguir, é a guía que temos que, de alguma maneira, que nos vai a orientar precisamente nestes próximos 4 anos, coa idea precisamente de poder ver as nosas oportunidades de mercado, non? E ir da man das distintas administracións, neste caso, pois, da Diputación e tamén da propia Xunta de Galicia, da Xunta de Galicia, pois a verdade é que, de alguma maneira, son a fortaleza, porque vamos un pouco todos na mesma dirección, sobre todo para promover e para promocionar o que pode ser Galicia e, por suposto, promover tamén a comarca. Por lo tanto, para min, eu o decía ademais na presentación, que era motivo de satisfacción precisamente porque estamos a falar de que todas as administracións estamos tirando precisamente nunha mesma liña para poder captar ese turista que pode ser de outras partes, xa non solamente de Galicia, outras partes de España, e sobre todo, que é moi importante, que temos que traballar o turismo internacional, que é algo que está crecendo lentamente, pero é ese turismo que de alguma maneira nos pode axudar a desestacionalizar un sector que somos conscientes de que os meses de xulio, agosto, setembro, tamén un pouco posiblemente de junio, pois xa ten un crecemento, posiblemente esteamos nunha cota moi alta de visitantes e de turistas, pero sí somos conscientes de que temos que traballar, sabemos tamén que é lento, pero sí que hai que estar precisamente promocionando para que poder chegar a eses mercados e eses turistas, sobre todo internacionais, se poidan acercar á comarca, que temos, eu creo que moitos recursos para poder ofrecer, sobre todo a paisaxe, eses recursos que poden ser tamén históricos, que poden ser en canto a medio ambiente, en canto a... Pois eu creo que é algo que de alguma maneira pois temos que destacar, e temos esa capacidade de poder ofrecer aos distintos turistas. Hai que especializarse, hai que apuntar de unha maneira moi fino para que poderlle ofrecer a ese turista para desestacionalizar, estar neses mercados moi concretos, non? E saber e ser conscientes de que o Salnés pois lle pode ofrecer posiblemente moito máis que ao mellor pois outras zonas xeográficas. Somos conscientes de que o Salnés somos líderes en turismo, pero somos conscientes de que temos que seguir traballando para poder ofrecer o mellor a eses turistas, eses nichos de mercado, pois que poder captalo e que ese mercado se pode ver consolidado ao longo de todos os meses do ano, e iso de alguma maneira, pois como dicía antes, nos axuda precisamente a mellorar a calidade de vida de todos os veciños do Salnés. Digamos que nos meses de verán, nos meses que acaba de citar vostede, de xuño, xullo, agosto, setembro e hasta casi outubro, outono, pois, lógicamente, casi hai xente de visitantes de todos os sitios, tanto nacionales como internacionais, porque temos playas, temos as mellores playas do mundo, temos os mellores deportes náuticos do mundo, temos tal, pero no outono, no inverno e hasta a primavera, que podemos? No turismo, observación de páxaros, de aves, gastronomía, porque a gastronomía de inverno é incluso tan boa ou mellor que a do verán. As adegas teñen que mellorar a súa oferta para que poida haber ese turismo especializado, o de interior, da gastronomía, as castañas, os magostos. Por onde van os tiros? Bueno, eu creo que é un conxunto de todo, non? É dicir, os concellos de interior, máis de interior, estas rutas de a variante espiritual, o que é a ruta da Pedra da Auga, o que pode ser a ruta que, bueno, que hai que potenciar precisamente agora, pois ao longo de toda a ría,
Pois eu creo que xunto coas bodegas, o enoturismo, por suposto, pois estamos falando, pois ao mellor, pois deses magostos que podemos estar, é dicir, eu creo que é un compendio de todo. E despois temos algo que se chama a natureza, non? Que de alguma maneira pois é algo pois que posiblemente non en moitos sitios tamén poidan ofrecer, non? Por lo tanto, nós podemos ofrecer a todos esos turistas que ao mellor son máis especializados, pois precisamente pois unha serie de componentes, o turismo de congresos, por exemplo, que é algo tamén moi importante que podemos traballar nele. É dicir, eu creo que hai unha serie de aspectos que precisamente temos que traballar, e como dicía antes, temos que ir un pouco todos da mesma man, tanto a Diputación como a propia Xunta, como neste caso a Mancomunidade, por suposto os concellos, que son os principais protagonistas, cada un no seu concello, de promover para desestacionalizar. Hoxe se fala moito tamén deste turismo, deporte, turismo, deporte, que eu creo que tamén é algo que hai que traballar e que hai que fortalecer, porque na comarca do Senés, pois evidentemente, pois está practicando pois o deporte a un nivel, creo que interesante, con campeonatos tamén interesantes, en prácticamente todos os concellos, e iso de alguma maneira sí que moviliza un bon número de persoas con pais, abuelos. Hai o deporte internacional, que aquí en Ribadumia, por exemplo, pois tamén o estamos vivindo, é dicir, eu creo que hai moitos aspectos que hai que... Nos concellos, xunto con Villagarcía, Villagarcía e outros dos concellos, efectivamente. A nivel de deportivo, posiblemente Ribadumia e Villagarcía sea desos que máis traballades o digamos que o turismo deportivo, por decirlo así. Turismo deportivo, efectivamente. Por las actividades, por la cantidad de actividades que xerades, non? Efectivamente, que non solamente se traballa en cada un, traballa ou promociona cada un dos concellos, pero si afecta, bueno, non, estamos a falar pois moito en Semana Santa, moito no mes de maio, junio, é dicir, máis que no verán, non? Entón, eu creo que eses deportes, pois tamén nos hai que de alguma maneira pois axudar, consolidar, porque eso pois son os prescriptores en cada un dos lugares. Estamos falando de que veñen a veces equipos, ven xente precisamente pois de outros países, e son os principales prescriptores precisamente para que poñan a comarca lle den esa visibilidade que temos que... Para todo isto hai que xerar paquetes, hai que xerar o que se chamamos paquetes turísticos, hai que dar contidos, o turismo mariñeiro, ir a coller berberechos, o turismo cultural de ir a ver castros, o de Ribadumia, o de Alanzada, o de Castro, o de, vamos, os que sean. O Grove, o Castro Alobre, claro, é dicir, hai distintos... O eclesiástico, o religioso, o das camelias, o dos pazos, o das adegas. Como se... É algo moi importante, por exemplo, o camiño de Santiago, non? É dicir, o camiño de Santiago nos está dando o mellor produto que temos a nivel internacional. Eso fai, dende fai uns anos, o crecemento está sendo pois espectacular, non? Creo que en torno ao camiño de Santiago se poden xirar precisamente moitas cousas para poder, de alguma maneira, pois que ese turismo pois se poida consolidar e que poidamos crecer, non? É dicir, eu creo que a comarca, dicíamos antes, está o sector do turismo pois está moi forte, pero temos que seguir dándolle ese contido para que ao longo dos próximos anos, de alguma maneira, pois se poida consolidar máis, xa non solamente neste momento, sino de cara aos próximos anos. Non somos conscientes de que chegar a ese turismo moi concreto, eso leva tempo, eso non se consigue pois de un ano para outro, pero si é certo que hai que poñer as sementes necesarias para que ao longo dos próximos anos pois todo ese turismo poida pois estar na comarca, que eso ao final pois vai a xenerar precisamente ese movimento económico, polo tanto ese benestar. A cultura e a tradición locales, desde, non sei, de todas as tradicións que temos, hai que potencialas e eu supoño que teñen importancia. Hai un dato que o sector turístico galego aumentou a súa rentabilidade un 8,6% durante o pasado mes de setembro. Hai que conseguir máis turismo e hai que conseguir máis turismo de calidad. Eso querío todo o mundo. Querío todo o mundo. Como nos destacamos? Como melloramos donde temos puntos débiles? No feísmo, na falta de
Bueno, son aspectos hai que analizar, non? Hai que facer un análisis precisamente dafo desas posibles debilidades que podemos ter, tamén as fortalezas que de alguma maneira podemos ter e ver onde se pode mellorar, non? As debilidades evidentemente pois hai que susanalas porque eso de alguma maneira pois vai a permitir que ese turismo, que ese turista que se acerca aquí aos Salnés poida seguir falando ben e polo tanto eso vai a incrementar o número de turistas ao longo dos próximos anos. Eu creo que estas cousas hai que conxugalas todas precisamente para cumplir obxectivos, non? Por lo tanto, o Salnés ten moito que ofrecer, creo que temos marxen de mellora, por suposto, pero tamén é certo que todo o que se fixo en anos anteriores, pois hoxe está dando pois os seus froitos. Os seus froitos, estamos a falar que este ano, pois neses 3 meses, pois estamos falando de que hai preto de 1 millón de turistas, hai preto de 3.500.000 pernoctacións. Estamos falando de que cada turista pois ten unha media aproximadamente de entre 3,5 e 4 noites por turista, polo tanto, os visitantes, que hai un número moi importante de visitantes, pois está unha media de 4 ou 5 horas, é dicir, hoxe se están analizando pois todas estas cuestións, estes datos pois son necesarios e imprescindibles para poder tomar decisións que sin esa aportación ou sin esos datos, pois a verdade que sería difícil, non? Pero cando temos datos encima da mesa, pois si é certo que se poden tomar as decisións máis fácil e saber onde temos os puntos débiles para poder corrixilo. Eso é responsabilidade de todo. Eu quero me acordar ahora mesmo que o sector privado está facendo un traballo enorme. É dicir, o sector privado, é dicir, as administracións, evidentemente, temos que dar esa posibilidade, temos que saber vender, pero temos que ir da man precisamente do sector privado, que saben precisamente onde están os puntos débiles do sector, para que as administracións nos ter que escoitar e ao mesmo tempo ter que corrixir precisamente as desviacións que poidan xurdir. Por lo tanto, como viña dicindo pois estes días, xusto na presentación deste plan estratégico, que é moi importante que o sector privado nos axude precisamente a detectar esas necesidades para poder, de alguma maneira, susanales e poder ofrecer do que pode ser a comarca do Salnés, que é importante, pois esa imaxen que é fundamental. Hai que vender a comarca do Salnés, creo que temos posibilidades para poder chegar a novos mercados e, sobre todo, captar ese turista que hoxe é diferenciador con respecto pois, a outro turista que pode acercarse aquí nos meses de xulio e agosto. Bueno, para favorecer, digamos, que os movimentos de pasaxeiros e de turistas, hai dous hándicaps importantes, que un é o tren, o Renfe, donde a alta velocidade pois agora mesmo está en horas moi baixas, posiblemente no que eu recorde, pois posiblemente nos peores momentos que está, e logo temos os aeropuertos, ¿no? Que temos 3, pero que o Porto move 3 veces máis que o que moven os 3 aeroportos galegos, ¿no? Para poñer aquí a xente, e tamén a mancomunidade debera de fortalecer servicios de interrelación na propia comarca, con entendemento entre todos os concellos, que non é fácil. Sí, nos entendemos que sí, é dicir, o turismo se compón de moitas partes, non? E unha das partes importantes é a que estás comentando, é dicir, primeiro temos que ofrecer por unha parte os mellores servicios que se está traballando precisamente tamén na mancomunidade para que nos próximos anos, pois, se hai máis incremento de turistas, pois eses servicios pois sexan os que de alguma maneira pois corresponden. E outro aspecto importante a mellorar, pois digamos que o transporte, pode ser o transporte na comarca, sabemos que aí hai unha debilidade, a veces se chegan aos aeroportos e a veces para chegar a destino, como pode ser Cambados, Vilagarcía, Ribadumia, Meis, é dicir, calquera concello da comarca, pois a verdade é que pois non é fácil, non? Si é certo que, bueno, pois temos 3 aeroportos
aeroportos. Os 3 aeroportos hai unha competencia moi importante que é o Porto. Eso merece un análisis bueno, pois en profundidade, porque eso afecta, digamos, xa non solamente ao Salnés, sino afecta a todo Galicia, e somos conscientes de que cada un dos aeroportos tamén teñen que estar máis conexionados, digamos, coas distintas provincias, e posiblemente dentro das provincias pois tamén esa comunicación entre os distintos concellos pois tamén é moi importante. Eu creo que ese debate pois o hai que, bueno, pois o hai que abarcar nos próximos meses, no próximo ano, porque entendemos que é algo importante, é algo fundamental, non? Cando viaxes a outras partes pois do mundo, detectas que o transporte pois é algo moi fácil, e nós aquí somos conscientes de que temos pois unha debilidade. Hai que traballar eso tense que traballar dende as distintas administracións. A coordinación, porque, por exemplo, entre as dúas estacións importantes, que sería Vilagarcía e Pontevedra, vale? Que están a tiro de pedra de calquera dos concellos da comarca do Salnés, pero faltan conexións, falta logística, falta ofertas, e se non hai ofertas non hai demanda. Efectivamente, eu creo que aí temos que dar un paseño máis. Claro, e nos aeroportos pasaría o mismo. Santiago e Vigo tendrían que ter algunha... Porque, por exemplo, entre o Porto e Vigo si hai conexións de transporte por carretera. Sí, efectivamente, eso hai que... E iso xera movimentos, e xuro, vamos... números, cantidades. É importante ter unha rede de transportes pois que se axuste un pouco ás necesidades. Porque hai moito turista que non ven en coche, que non ten a súa mobilidade metida, sino que ven a pasar o fin de semana, ven a pasar 3 ou 4 días e ven ca maleta e quere chegar ao seu destino, ao seu hotel ou ao seu apartamento e poderse mover. Efectivamente. Hai que traballar. E por aí como están os concellos e como está, digamos que a compenetración ou o acordo entre os 9 concellos que lóxicamente son moi distintos, tanto en necesidades como en ofertas como en posibilidades. Cada un dos concellos ten as súas necesidades en materia de transporte, pero bueno, eso hai que... En todo me refero en todos os conxuntos turísticos. Uns ofrecen unha cousa, Meis, Ribadumia, lóxicamente non compite con Sanxenxo e con o Grove. É unha serie de cousas, pero é un complemento importantísimo. Por suposto, e que eu creo que a comarca en ese aspecto somos conscientes de que, como dicía antes, hai 2 concellos que destacan en materia de turismo, son claramente turísticos, pero tamén axudan a ese complemento, non, que podemos ofrecer pois ao mellor outros concellos, como poden ser pois Meaño, como pode ser Meis ou como pode ser Ribadumia. Temos esa posibilidade de que as persoas que de alguma maneira pois poden vir a Meis, a Ribadumia ou a Meaño mismo tamén se acercan, están a 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos do que pode ser o Grove, do que pode ser Sanxenxo, do que pode ser Cambados, ou do que pode... É dicir, somos unha comarca de 110.000 habitantes que creo que están, bueno, estamos moi preto, non, para poder que o visitante e turista pode estar en cada un dos concellos. E como están os concellos a nivel de entendemento dentro da mancomunidade, señor Castro? Eu creo que os obxectivos son comuns, polo tanto, entendemento hai. Despois, a veces, bueno, pues, queremos rivalizar en materia política, hai dúas cousas, digamos que no plano político hai moitas diferencias, pero no plano de servicios hai entendemento. É fundamental que haxa entendemento, e hai entendemento, e de feito se siga a traballar pois da mesma maneira para precisamente cumplir os obxectivos que nos podemos marcar cada un dos concellos. E a verdade é que a mancomunidade pois está traballando xa non solamente agora, senón dende fai uns anos. Eu sempre digo que os alcaldes que foron os presidentes da mancomunidade fixeron un traballo enorme, cada un cos seus equipos, para precisamente hoxe ser unha das mancomunidades punteiras de Galicia e punteiras de España. É dicir, hoxe estamos falando de turismo, pero poderíamos falar posiblemente de outros sectores que tamén estamos sendo libres en materia de servicios, en materia de obradoiros, etcétera. Pero en materia de turismo, evidentemente, uns concellos nos complementamos cos outros, e a verdade é que os resultados finais pois están aí con números, ademais, non, que non é falar por falar, senón con números precisamente para decir que a comarca en materia de turismo pois está sendo unha das comarcas máis destacadas,
que o dicía antes tamén, tanto de Galicia como do norte de España, e a nivel de comarca, pois a nivel de España pois somos unha comarca, pois o Salnés, unha comarca pois a ter en conta. Que papel xoga digamos, que papel xoga dentro do plan estratégico destos 4 anos, 24-28, de turismo, a formación neste sector turístico, como poida ser o obradoiro de hostelería ou de promoción turística? Bueno, é fundamental, cada día a especialización é máis importante en materia de obradoiros, por exemplo, de hostelería, cada día temos que ser máis profesionais, non? Por lo tanto, a Mancomunidade ten que, nas súas posibilidades, ten que tratar de formar precisamente e dar ese apoio ás persoas para que adquiran pois esa formación para, pois, si estamos falando pois, dun obradoiro de hostelería, como poden ser camareros, como poden ser cociña, pois que poidan ofrecer o mellor de sí. A comarca demanda precisamente pois persoas en ese sector, e de feito o Concello ou a Mancomunidade, perdón, pois está a traballar precisamente cada ano con cada un dos obradoiros, e hai que estar agradecidos á Xunta de Galicia, que sempre nos fai esa aportación económica para poder consolidar estes proxectos, non? Eu creo que na comarca é moi importante a desestacionalización, é moi importante ofrecer a mellor imaxe precisamente que pode ter o Salnés, cos mellores profesionais en cada un dos seus apartados, para que precisamente ese turista que se acerca e que está sendo atendido por esas persoas, pois de alguma maneira que vexan esa hospitalidade, que para nós é algo moi importante, e que quede ese bo sabor de boca nos turistas, para que poidan prescribir, para que poidan, cando chegan ao seu destino, que poidan falar ben desta comarca, para que nos próximos anos poida seguir vindo xente destes. Ainda podemos mellorar moito, non? Somos vos, pero ainda podemos mellorar moito. Bueno, en todo hai que mellorar, non? Pero bueno, eu creo que se facemos un análisis de anos atrás, eu creo que cada ano se está tratando de mellorar, e se están cumprindo pois eses obxectivos, non? E hai que traballar sobre todo de cara a un futuro, que eu creo que se están formando precisamente esas persoas, para que, bueno, se hai debilidades, de alguma maneira, pois se poidan convertir en fortalezas. Claro, porque ademais no sector da hostelería, que é un dos grandes atractivos que temos, hai un problema de personal. Sí, de falta de man de obra. Sí, efectivamente, xa non solamente en hostelería, si falamos, cada un dos veciños dos que nos poden estar escoitando, hai unha demanda, non, en distintos sectores, non, de persoal. En materia de turismo, e se queremos falar de hostelería, pois tamén hai unha demanda, unha necesidade moi importante. Por lo tanto, bueno, pois hai que traballar precisamente para que eses traballadores estén nas mellores condicións posibles e poidan ofrecer pois o mellor de cada un deles. A Mancomunidade, digamos que aquí están todos a unha convencidos de que hai que axudar na formación? Sí, somos conscientes de que a formación é algo necesario, hai distintas accións precisamente por parte da Mancomunidades, apoiadas pola Xunta de Galicia, para dar a mellor formación aos nosos veciños e veciñas. Si nos vamos á hostelería, pois está esta Escola do Obradoiro, por exemplo, pois que está dando, ou está sacando, ou estamos formando a persoas pois cada un dos anos, e aparte con unha inserción pois laboral pois moi importante. Estamos falando de en torno a un 80-90%, por lo tanto, pois os obxectivos de alguma maneira se cumplen, e sobre todo que é importante que a Mancomunidade escoita, que escoitando as empresas se percibe precisamente, ou sabemos onde están esas necesidades laborais para poder precisamente ofrecer esa formación, para que, bueno, pues as nosas empresas da comarca poidan contar con estos traballadores, e, polo tanto, poidan cumplir os obxectivos de alguma maneira laborais. Dentro das nosas tradicións e cultura temos un dos escaparates locales máis potentes, que son as festas gastronómicas, as festas parroquiais, etc., que principalmente están no verán, ainda que logo despois están unha serie delas espalladas durante todo o ano. A nivel de promoción exterior, ainda que se vaya da man de Turismo Rías Baixas, que é a Diputación de Pontevedra, ou Turismo de Galicia, que é a Xunta de Galicia, en Fitur hai que ir sí ou sí, non?
Bueno, Fitur é un escaparate, de feito a Mancomunidade está traballando xa para a Fitur, estamos falando de Fitur, se celebra a finais de xaneiro, e a Mancomunidade, efectivamente, estamos traballando precisamente para estar en Fitur. Fitur é un dos escaparates en materia de promoción turística máis importante, é unha cita indiscutible, e aí é onde precisamente se poden captar ou onde nos podemos, de alguma maneira, ofrecer, enseñar, mostrar os distintos tour operadores, estos que poidan vender a nosa comarca, e, bueno, de alguma maneira volvemos atrás, que poidan cumplir os obxectivos que se poidan visitar aquí na comarca, non? Pero Fitur é necesario estar, e, bueno, xa digo que dentro a Mancomunidade xa se está a traballar precisamente para esa cita que é moi importante. Bueno, temos que rematar, señor Castro. Lóxicamente de turismo podríamos estar falando máis tempo e de cousas máis concretas, pero non quero acabar este paso, esta cita con este programa sin preguntarlle como vai este casi aniño, estos 10 meses que leva de presidente da Mancomunidade despois daquela moción de censura ali no 20 algo de xaneiro, 22, me parece que foi. Bueno, como están as relacións políticas entre as distintas forzas, entre o Partido Popular, os que apoian o Partido Popular, os independentes, e o Partido Socialista, BNG e Esquerda Unida. Bueno, eu creo que esa relación que, bueno, pues de alguma maneira se está tratando de cohesionar e se están cumprindo os obxectivos, non afectou para nada os servicios da Mancomunidade, que é o máis importante, non? Porque outro, bueno, pues digamos que é algo máis político, pero técnicamente falando a Mancomunidade sigue traballando e sigue ofrecendo os mellores servicios a cada un dos concellos. Bueno, outra cuestión é a rivalidade política, que eu creo que pouco a pouco hai que tratar de subsanar, porque non nos podemos olvidar ninguén que temos que traballar para os veciños do Salnés. Dende a nosa parte sempre tendemos a man precisamente para crear ese mellor ambiente para que haxa unha comarca moito máis sólida, unha comarca moito máis sensata, e, polo tanto, que cumplamos os obxectivos en materia de servicios, que hai moito traballo que levar a cabo. Pois, señor Castro, damos por finalizado por falta de tempo, damos por finalizado esta entrevista, pero ten unha última oportunidade para dicir o que vostede queira, remarcar algo do que dixo, do que non lle preguntei. Bueno, eu creo que abarcamos prácticamente todo. Eu creo que a comarca en materia de turismo, creo que temos que seguir traballando na mesma liña. É moi importante traballar na desestacionalización, estamos a traballar na desestacionalización. Somos conscientes de que non é un traballo que se poidan cumplir obxectivos de hoxe para mañán, pero somos conscientes de que hai que traballar pouco a pouco para que ao longo dos próximos anos ese turismo que poida vir ao longo dos meses que sexan distintos a julio e agosto, que haxa un crecemento importante, non? Eu creo que ese é o obxectivo fundamental. Outro obxectivo fundamental, creo que o dixen antes tamén, é precisamente dar maior visibilidade da comarca, que nos coñezan máis como comarca, e crear esa imaxe propia de Salnés con todos os componentes que podemos ter, que son moitos e bons. E iso poderlo, de alguma maneira, transmitilo precisamente a países. Vamos a intentar traballar co turismo internacional, porque cada turista que poida vir dende outros países, eso vai a xererar riqueza precisamente no noso país, na nosa comarca. Por lo tanto, eu creo que esas son un pouco as variables e onde realmente temos que facer un esforzo importante, porque é algo que se traballa moi lentamente para conseguir obxectivos. Por lo tanto, aí é onde temos que profundizar o noso traballo. Pois, señor Castro, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moitas gracias, moi boa noite. Boa noite. Da man dos patrocinadores volvemos dentro de instantiño. Recibimos a Juan José Rial, o patrón maior da illa de Arousa, e así que non se vayan, volvemos ahora mismo.